En Chévere, hai uns anos, sí que empezamos a traballar con este formato de utilizar, digamos, simplemente o audio ou o son para facer algunhas pezas que non ocorrían nun escenario, nun lugar fixo, sino que o que se propoñía ao público era que para formar parte desas pezas había que andar, había que pasear, había que facer un percorrido por unha cidade. E nos propoñen eso, directamente xa adaptar ese formato ao turismo, ¿no? Con esa idea de que a xente que visitara a Mariña Lucense tivese, digamos, a oportunidade, ¿no?, de coñecer algúns lugares a través destas audioguías. Falando un pouco de cales poderían ser os lugares ideais, pois pareceu claro que había como 3 cidades, 3 vilas, que tiñan 3 cascos históricos e ademais, xeográficamente, pois tanto Ribadeo como Viveiro como Mondoñedo actuaban e actúan, creo, de algún xeito como portas de acceso, portas de entrada ao que é o territorio da Mariña Lucense, ¿no? Por un lado, entón, con Mondoñedo pareceu que era interesante aproveitar a figura de Álvaro Cunqueiro e para iso o que fixemos foi darlle un carácter un tanto documental e entrevistar a persoas que viven en Mondoñedo e que de algún xeito coñeceron a Cunqueiro. E entón creo que ao final se compuso un paseo a través das voces que nos van guiando polas rúas, polas prazas da cidade, poñendo unha memoria viva sobre o que aínda hoxe perdura o digamos, onde está a pegada de Cunqueiro. No caso de Ribadeo tamén parecía claro que había un elemento moi interesante, que era a pegada dos indianos, dos emigrantes retornados con éxito e con diñeiro e que quixeron deixar no seu pobo unha pegada e contribuir ao progreso dos seus povos natais. E aínda se conservan pois numerosas casas e edificios que teñen un pouco esta característica indiana, pois eso facilitaba moito que o paseo por Ribadeo tivera unha unidade argumental a través da arquitectura indiana. É certo que o centro histórico de Viveiro nos últimos 30 anos, pois digamos que se foi despoboando, foi perdendo moito comercio, nos parecía que era unha oportunidade de poñelo en valor. E o que fixemos aí pois foi como cruzar historias de moitas épocas, personaxes históricos, falar do Antroido, falar da Semana Santa, falar dos Mallos, conducido por unha especie de voz fantasmal e que é a voz de Lois Tobío, que era un diplomático intelectual nacido en Viveiro e que logo se tivo que exiliar e que estivo polo mundo adiante, no? Pois que nos podía dar un pouco este carácter de que somos un pobo moi conectado co mundo e ao mesmo tempo que sabemos coidar e que sabemos manter orgullo da nosa cultura propia, no? Que de alguna maneira é o sentido último destas audioguías, no? Que sirvan para a xente local, para poñer en valor a nosa historia e ao mesmo tempo para contarlla e para que lle resulte tamén interesante e cercana a calquera persoa que veña de calquera outra parte do mundo.